Cando éramos máis novos, claro, empezábamos, o sea, íbamos vender a Coruña, era un rollo. Entonces intentamos aquí, pois, vender aquí. E para vender aquí, pois claro, había que facer estrutura, había que... Estaba o que chamaban un cura que era Gradaille, foron falar con el 2 ou 3, Nicasio e 2 ou 3 máis, entonces aceptou, ao final aceptou, e fixemos a venta que se vendía aquí, onde estamos agora aquí, casualmente, se vendía aquí a merluza da volante do pincho, porque primeiro empezamos a volanta, e depois pasámonos para o pincho. Depois veu unha lei que foi cando dixeron que a lonja non podía, o sea, que a cofradía non podía vender peixe. Que fixemos? Intentamos, entre todos, facer a lonja que temos aquí á espalda, E, bueno, houve que moverse por todos os lados, pedir subvencións á Unión Europea, todo eso, entre nosotros e ele, mas cos préstamos da Unión Europea, pois fixamos o que é a lonja. Aí naceu. Entón, separamos o tema de cofradía, o sea, a vendeduría de cofradía. A cofradía deixámola para asuntos sociales. E o tema de vendeduría e todo eso, pois levo o que é a lonja, o Porto de Celeiro.